Hola, que tal? Boa tarde. En nome dos lectorados da Universidade de Bangor, da Universidade do Miño de Braga e a de Barcelona, dous a benvida a este acto para celebrar o aniversario do nacemento de Rosalía de Castro, The One and Only. Nada, agradecer moito a Twitter en galego, ou a Twitch en galego, perdón, que nos cedese este espazo, pois algo novo para nós, pero pensamos que é unha maneira bastante guai de poder chegar a outros públicos e de aproveitar un pouco esta situación de pandemia para poder organizar dende universidades que están tan lonxanas un acto conxunto. Conmigo van estar, de feito eu vou ser simplemente un moderador, Laura Calvo, que está dende Rois. Ela é graduada en Historia da Arte pola Universidade de Santiago. Tamén cursou un máster en Estudos de Cine Audiovisual na Universidade de Pompeu Fabra en Barcelona. Actualmente, ela é investigadora na USC, onde está realizando a súa tese de doutoramento sobre a ficción televisiva contemporánea. A máis diso, Laura ven aquí falar de Rosalía, tamén en calidade de ensayista como é, ven de gañar o premio CEGAC de ensayo, o último premio CEGAC de ensayo, cun ensayo que a verdade que é fantástico, espero que estea pronto nas librerías, que é Memoria de Azul. Cando ela vai estar tamén Oriana Méndez, que Oriana é licenciada en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago, sobre todo unha poeta cunha trayectoria sobradamente recoñecida na literatura galega, publicou 5 libros, derradeiras conversas co Capitán Kraft, Cero, o que precede a caída de Branco, O corazón pronunciase extenso e Interna. Ademais, concelleira pola Marea de Vigo no Concello de Vigo e tamén exerce como profesora de ensino medio no Instituto de Valadares. Temos tamén a Elena Miguélez Carballeira, que é licenciada en Filoloxía Inglesa pola Universidade de Vigo e cursou un máster en Estudos de Traducción na Universidade de Edimburgo. Sí, non? Ademais, traballou como profesora asociada na Universidade de Aberdeen, tamén en Escocia. Actualmente é profesora titular da Universidade de Bangor, onde dirixe o Centro de Estudos Galegos, no que se acolle o programa de lectorados dos Centros de Estudos Galegos da Xunta de Galicia. Ademais, ela tamén é ensayista, como Laura, escribeu o ensayo Galiza un pouco sentimental e editou o volume A Companion to Galician Culture. E, por último, temos o Leo de Matamá, que a verdade que presentar o Leo en poucas palabras é bastante difícil. El é filólogo tamén, como Oriana e como Lena, filólogo galego pola USC, pero sobre todo Leo coñecido pola súa longa carreira como cantautor, tamén de sobrado recoñecemento en Galicia e fora de Galicia. Tamén é poeta, o Leo, ten publicado un libro de poemas que se chama Haiku, hai medo, e actualmente é tamén profesor de Lingua Galega e Literatura no IES Castrolobre de Vilagarcía de Arousa. Sen moito máis, en nome tamén dos lectores de Braga e de Bangor, que son Raúl Costas da Universidade do Miño e Xoan Lorenzo da Universidade de Bangor, dou por comezado este pequeno coloquio. Isto funcionará de tal maneira. Imos agora, cada unha das ponentes dará unha pequena idea sobre Rosalía. Non vai ser isto unha aproximación para nada académica, pero sí que buscaremos que sexa unha aproximación pouco habitual á figura Rosalía de Castro. Poderedes vos interromper e que a conversación poida fluir tamén desa maneira. Entón, se vos parece ben, doulle paso a Laura Calvo e imos falando. Moitas grazas pola presentación, Antón. Bueno, claro, eu cando me avisachedes para facer esta cousa, pensaba eu,
metedesme con filólogos, ainda por encima, claro, xente coñecida, xente ben respetada, entón, pensaba, bueno, xa non me meto en cuestións que eles poidan definir ben, e das que eles poidan falar moito mellor do que podería facer eu. Entón pensei tratar algo que sí que ten que ver máis co que eu estudei e ao mesmo tempo co que estou traballando e co que a min me interesa, que é esta cuestión da cultura visual, de as imaxes. E sí que é verdade que ao largo da miña carreira, por exemplo, houve un momento, fai moitísimo tempo, que fixera un traballo con unha compañeira ao redor da imaxe de Rosalía, que era unha comparativa entre a imaxe de Rosalía e un retrato de Safo. Entón, nese momento, como que eu empecé a percibir que sí, que había algo aí ao redor da imaxe de Rosalía que era bastante interesante, no sentido en que ao final sí que acaba creando un diálogo tanto ca súa obra como ca súa obra a través un pouco da súa recepción, pero non só da recepción da obra, sino da recepción da imaxe. Entón, nese sentido, no que Rosalía se está inscribindo ou está dialogando con esta cultura visual da contemporaneidade, empecé a atar cousas que tiña por aí perdidas e para preparar o relatorio de hoxe, a charla coloquio de hoxe, sí que busquei un par de artigos, fixen así como unha pequena investigación ao respecto e atopei un par deles, o de Pereira Bueno e o de Rotera, no que se referían un pouco a esta cuestión. Entón, as cousas que vou a sinalar a partir de agora teñen que ver un pouco tamén con estas dúas lecturas e outras cuestións que fun falando ao largo destes anos con moita xente que tamén imos percibindo na cultura contemporánea. Entón, parece ser un pouco que as imaxes que temos de Rosalía ou como coñecemos nos a Rosalía está referado bastante a eses retratos históricos ou retratos fotográficos. Claro, son fontes moi limitadas, e perdonade, porque si se pode compartir imaxes, non sei como, non son boomer tampouco, pero sí que me sinto un pouco boomer porque é a primeira vez que estou en Twitch, entón fáxeme un pouco raro falar das imaxes sin poñer as imaxes, pero bueno, creo que todos temos na cabeza as imaxes de Rosalía, imaxes, como querades chamala. Entón sí que ten que ver un pouco con esta cuestión de as poucas fotografías que hai de Rosalía, que son distintas entre sí, porque sí que hai algunhas que son de corpo enteiro, que de cando ela é máis nova, pero hai dous retratos neste sentido que foron bastante importantes. Un chamase Retrato con abrigo, que é o que coñecemos todos, que ten un abrigo que sale Rosalía medio sorrindo tal, e outro que é o que ten un tocado de plumas na cabeza, que fixo José Seller e que é un retrato bastante ilustrativo. Entón, neste proceso de configuración visual da imaxe de Rosalía, sí que hai como unha tendencia ou un camiño cara á asimilación ou a proxección do rostro, en particular. Entón, elimínase o corpo e sí, iba a decir as esculturas, pero esculturas hai de todos tipos, porque a que está no Espolón en Padrón sí que é de corpo enteiro, pero sí que se dá como un proceso sobre todo nas imaxes da cultura visual e nas imaxes mercadoría que nos coñecemos no merchandising de Rosalía, que tende cara á proxección do rostro en particular, non? Pois isto parece ser que ven un pouco tamén desta imaxe de Luis Seller. Xa non sei se antes dixen Luis ou José, pero entonces, dáse como unha especie de proceso que ten que ver con esta transición cara ao rostro en particular e ao mesmo tempo como unha atribución ou unha perpetuación de certos tópicos visuais que teñen moito que ver cas descripcións biográficas que se fixeron, non? Entón, algunha que atopei, por exemplo, alta delgada, pel morena, negros
profundos ollos, cabelo abundante e negro, leo porque non me acordo, a boca moi grande, de labios encarnados e impecable dentadura, o nariz ben trazado, pómulos abultados, busto prominente, cintura estreita, mans delicadas e finas. Entón, evidentemente, todo isto é certamente parcial e ao final estáse pensando sempre en relación á cuestión da autora que é o físico. E claro, pensaba eu, claro, isto ten moito sentido, pensamos en relación a Rosalía como muller, porque claro, quen se poñería a pensar que isto podría ser importante en relación á obra de Pondal, por exemplo, claro. Pero, en tanto Rosalía é muller, pois sí que se intenta ou se procura como facer unha correspondencia con a imaxe, non? Entón, todos estes elementos, ao final, acaban configurando as imaxes que nós coñecemos de Rosalía. E, evidentemente, tamén están un pouco atravesados por esta cuestión que ten que ver ca mirada melancólica, cun uns xestos que tamén poden ser, en certo modo, maternais, pero, bueno, hai aí do que falar, penso eu. Entonces, todo isto son cuestións como que se volven, que ten que ver algo ca propia virtude de Rosalía, non? En plan, isto interesa, é o que interesa vender de Rosalía, para tamén poñelo un pouco en relación ca súa obra, non? E todo isto, bueno, teño moitas anotacións por aquí. Isto é interesante, non? Porque tamén, ao final, a imaxe de Rosalía acaba configurando como unha especie de marca xa non só da súa literatura, ten que ver... Bueno, digamos, é que iba a decir marca galega, non me gusta moito o termo, pero igual sí que é o termo máis axeitado para que nos entendamos. Pero a cuestión é que, ao final, tratala como imaxe, ven a instalala tamén nunha especie de mitoloxía, unha especie de mitoloxía que lle intenta dar voz a un espacio sociocultural, a un espacio artístico, a un espacio económico tamén, incluso. Pero, neste sentido, en tanto se volve unha imaxe, tamén hai que entender que se deforma, en certo modo. E aquí, pensando eu neste fenómeno de deformación que se dá a través das imaxes da propia autora e da propia obra da autora, estaba relendo o texto Lieders e atopei unha cousa que, a ver que vos parece a vos, porque introduce un elemento que a mí me chamaba a atención particularmente. Entón, leovos, que é o inicio. No quiero ceñirme a las reglas del arte, mis pensamientos son vagabundos, mi imaginación errante y mi alma solo se satisface de impresiones. Jamás ha dominado en mi alma la esperanza de la gloria, ni he soñado nunca con laureles que oprimiesen mi frente. Entón, esta cuestión do loureiro, que é algo que ela a priori non quería, non soñaba, ou non lle apetecía ter na cabeza, digamos, é un elemento que se introduciu nas propias representacións visuais de Rosalía. E, de feito, no retrato que fixo Fenollera en 1889 aparece cunha Laura, non? Con a coroa de loureiro na cabeza. Pero, sin embargo, é un elemento que por ela mesma era rexeitado. E sí que é verdade que en todo o merchandising, de feito, eu teño unha chapa de Rosalía que precisamente ten, non sei onde teño, tampouco a busquei porque, sinceramente, isto é un desastre, pero sí que teño unha chapa de Rosalía que ten como unha especie de flores na cabeza. E a min chamaba moita atención esta cuestión das flores, porque ademais de, claro, agora que atopei esta tensión entre Rosalía e as propias flores que configuran parte do imaginario simbólico e literario que ela mesma crea, sí que atopo aí como unha tensión bastante interesante. Pero é un elemento que, pensando, acaba como ocupando esta posición unha especie de fenómeno, de proceso de dulcificación ou de suavizar os propios trazos da autora. Considero eu, pero bueno.
Tampouco sei hasta que punto Rosalía estaría contenta con que lle pintasen flores no pelo, a verdad, porque ao final dese mesmo fragmento que vos leía antes, ela acaba dicindo soy libre, libre como los pájaros, como las brisas, como los árabes en el desierto y el pirata en el mar. Entón, claro, eu tamén lendo isto preguntábame, pero entonces por que non a pintabades como pirata? Pero bueno, sería interesante pensar por que Rosalía non se volveu un pirata. E que máis? Bueno, todo... O asunto é que Rosalía tampouco era como unha gran admiradora, parece ser, desta cuestión das imaxes, non? Ao parecer tiña certa iconofobia e o único retrato para o que posou pintura foi o de Brocos, que sí que é un retrato máis sobrio, máis na liña do que existe de Becker, por exemplo, máis de autor. É que, segundo algunhas opinións, amosa como unha certa forza campesiña, cito, forza campesiña das galegas ou como un rostro duro e masculino, non? Que é o que entra en diálogo con esta cuestión das flores. En plan, o rostro duro e masculino, sí, ben, para a representación, pero vamos a poñer unhas flores para que este mellor. É para que se poda crear ben esa icona e que sexa unha icona asumible, asimilable e que poda transmitir uns certos valores. E todo isto é o que acaba creando, que tiña aquí ao final, creando como a imaxe mercadoría que é consumible nos nosos tempos. Tanto para o propio merchandising, é dicir, para o propio diseño gráfico, e pensaba sobre todo no fenómeno Rei Centolo, como incluso para edicións de libros ou como incluso para as imaxes que hoxe podemos difundir en Instagram, digamos, as que nos quedan ben nos stories de Instagram. Eu mesma hoxe compartín un story en Instagram dun mural que fixeron no Instituto Macías o Namorado, que é o Instituto de Padrón ao que fun eu no bacharelato, e efectivamente pois, tamén tiña esta cuestión de Rosalía rodeada de as flores. E todo isto tamén é moi interesante pola cuestión de que a min tamén me axudaba a pensar outro fenómeno moi parecido, que é o fenómeno de Frida Kahlo, que tamén é un fenómeno no que ao final parece ser que a imaxe se acaba devorando un pouco a obra de autora e todo o mundo recoñece o merchandising de Frida Kahlo e recoñece a cara de Frida Kahlo, pero parece que ninguén se pode nomear ningún tipo de lenzo nin absolutamente nada do que fixo Frida Kahlo en vida. Entón, bueno, creo que aí a analoxía está bastante clara e creo que é un bo punto para pensar un pouco esta cuestión das imaxes, de como se configuran, de por que se configuran, de que intereses hai aí detrás. E bueno, incluso dende a propia xente que estudou e que pensou estas cousas, se pensa como que esta cuestión de retocar, bueno, dos peiteados e do tocado de plumas que sinalaba ao principio do retrato de Seller, ten algo que ver con o sea, ou ten certa dose de imposición. É que hai, en certo modo, como unha imposición, ou sea, unha imposición, non unha opresión, que se sinala en relación a, bueno, pois, realmente Rosalía quería ter ese tocado de plumas no momento no que lle sacaron esa foto, ou non o quería ter, porque ela parece que tampouco está moi cómoda, que tampouco está moi contenta como sacando a foto, e non sei, creo que ao mellor sí que pode haber unha liña entre as plumas, Rosalía non estando moi contenta cando lle sacan a foto, con Rosalía cas flores aí, que bueno, tampouco sabemos se estaría moi contenta, pero bueno, isto era un pouco o que vos quería comentar, e nada, espero feedback e que me digades, sí, efectivamente. Eu quería dicirche, Laura, mil grazas pola primeira intervención, pero claro, despois xa comentaches o tema de que se empregue esta imaxe de Rosalía como logo. Xa non é só esta foto que estamos vendo agora de Rosalía como logo, senón o remake do fenómeno Recentolo que ti dicías de Rosalía pasada polo filtro Marilyn Monroe, pasada polo filtro
arte pop que bueno, temos todos na cabeza unha imaxe que incluso que un Vilanova que tiña ao lado de Vilagarcía, por exemplo, hai unha pintada que é como que homo galego dese retrato de Rosalía pasada por estes filtros totalmente desvirtuada. Entón, un pouco para entroncar os vosos relatorios, exactamente, ese é o retrato que falamos. Eu tiña unha funda para o teléfono que era precisamente desa... Bueno, de Rei Centolo, era esa imaxe de Rosalía. Sí, unha marca... Que, a ver, claro, é moi chula, non? O sea, queda moi bonita, é moi vistosa, está moi suavizada, é moi consumible, é moi dixele, pero, bueno, eu creo que tamén hai que pensar un pouco nesta cuestión de bueno, é unha imaxe reproducida, é unha imaxe que ten moitas capas, é unha imaxe que ven de outras imaxes, que ven dunha serie de lóxicas que teñen que ver ca creación visual e, ao mesmo tempo, con unha serie de intereses socioculturais, institucionais, discursivos. Pero, sí, bueno. E ademais que todas estas capas que ti dis traen consigo unhas lecturas e toda unha carga ideolóxica. Pois, superpoñer Marilyn Monroe igual con Rosalía de Castro é unha cousa que daría para falar. Desde logo, o que está claro, repito un pouco, que esta imaxe que se acabou empregando como un logo, non sei exactamente de que. Creo que diso do que nos vai falar Oriana, non? Un pouco esa de quen é ese logo, que representa ese logo, sobre todo dentro do terreo un pouco político-cultural, do espectro do nacionalismo, etcétera, etcétera. Así que, Oriana, contanos. Sí, hola, encantada. Eu creo que, bueno, en todo caso, entroncando co que estabas dicindo, Laura, ese logo non representa tanto do que eu vou falar ou do que tiña pensado falar, como si representa unha actualización de Rosalía na medida en que Rosalía está presente de alguna maneira con ese logo para todas e para todos. Non só precisamente do que vou falar para os nacionalistas, non? Ou para as nacionalistas, porque creo que entronca precisamente cunha imaxe moito máis popular e moito máis transversal, non? Esa imaxe de Rosalía, non? Entón, o que, bueno, o que tiña un pouco comentarvos era que, bueno, iniciar un pouco cunha tese quizáis provocadora, que en todo caso non é miña, todo o que vou dicir está atravesada por moitas lecturas, dende Elena, que está aí, de xeito pois, directo ou indirecto, como tamén especialmente Anxo Angueira, que ten reflexionado moito, como sabedes, sobre Rosalía, tanto dende a dimensión política como dende a literaria, non? Neste caso, centrarme na política. Creo que en Rosalía de Castro, polo tanto, produciuse unha canonización política, primeiro, dende o momento, dende o día non do seu enterro, sino do traslado dos seus restos dende Iria, non? A Santiago Bonaval, dende ese día como acontecemento, a partir de aí, e unha santificación posterior. Eu creo que isto se explica, intentarei colocar algunhas cuestións aquí, pola singularidade da nosa historia política e literaria, e creo que ao mesmo tempo a singularidade da nosa historia política literaria existe tamén e é calé grazas á dimensión de Rosalía e a pegada rosaliana, non? A forte pegada rosaliana. Intentarei explicarme, non? Refírome ao feito ou ao paradoxo que se ten referido xa en moitas ocasións acerca da puxanza que acada en Galicia o movemento cultural, mellor dito, as expresións artísticas, nomeadamente a literatura, a poesía, pero non só, porque ás veces os poetas ou as poetas tendemos a pensar que é só a poesía, pero non, é dicir, a narrativa tamén vive, digamos, un momento, unhas décadas, non? Xa, de auténtico vigor e de práctica hexemonía, non? En Galicia, fronte a un desenvolvemento político ou económico escaso, non? O proceso, digamos, descolonizador librouse no literario
non tanto no político, no económico ou no cultural entendido como social, non? En Rosalía, eu creo, hai un proxecto político e hai un proxecto literario. Os dous están relacionados. O proxecto político era o do rexurdimento, era o da procura da dignidade e da liberdade, non o da procura, digamos, das esencias patrias na historia, porque nós non estábamos para iso aínda, non? Dicir, senón un paso, digamos, anterior que é o de dignificar unha situación de absoluta escuridade e o de liberarse, nese sentido, nun sentido máis republicano liberal, herdeiro da Ilustración, herdeiro da Revolución Francesa, non? Liberdade no sentido de xustiza social, penso que por aí entronca, non, o rexurdimento e ela nesa posición, non? E tamén, por suposto, dende Rosalía feminista, porque a voz das mulleres é central na obra de Rosalía, dende Cantares Gallegos, non? É dicir, unha muller é a que fai o encargo de cantarlle a Galicia, na lingua galega, unha muller é quen o asume e asume a voz, bueno, dos desposuídos, non? Esa asume a tarefa política que hai en Cantares Gallegos, que hai detrás dun repertorio, como efectivamente di Anxo Angueira, aparentemente inocuo, aparentemente marxinal, que son os cantares populares, non? Que ela intencionalmente deturpa, digamos, ou intervén ou incluso inventa, non? Para colocar pensamento político, non? Entón, se entendemos que ela parte, non? Dese proxecto e que o segue desenvolvendo tamén na etapa seguinte, non? No que sería a primeira restauración borbónica con follas novas, non? Un momento no que se intensifica o proceso colonizador, non? E o empobrecemento das capas populares galegas, non? Se ela continúa ese proxecto, como se produce chegar a ser poeta nacional, non? Bueno, pois dicía que a canonización prodúcese no traslado dos seus restos dende o cemiterio de Adina, non? En Iria, a Bonaval, non? Ao Panteón de Galegos Ilustres, 6 anos despois da súa morte, non? Unha canonización non católica, por suposto, política e procedente do rexurdimento, non? Do movimento galeguista, no que ademais Murguía tiña unha posición máis que destacada, non? Que sucede? Que isto eleva, de alguna maneira, non? A santa e a nai, non? Rosalía, santa nai, de alguna maneira tamén, e aí supoño, me dicía que Elena terá algo que decir, Rosalía Galicia, Galicia santa e nai tamén, non? E isto desactiva o potencial transgresor da obra de Rosalía e quizáis tamén o potencial transgresor de Galicia, non? Se a consideramos santa e nai, pois xa estamos desactivando algo, non? Dende os anos 50, xa a xeración de Galaxia, e vou aos anos 50 porque antes, bueno, pois Rosalía estaba, por dicilo así, exiliada, non? Non era, obviamente, que xa non estaba con nos cosas, non a súa obra, quero dicir, pero dende os anos 50 xa a xeración de Galaxia, non? Con Ramón Piñeiro á cabeza, retoma a figura de Rosalía, non? E dende o galeguismo máis culturalista, retómase a figura de Rosalía. Rosalía Heidegger, dicía, non? Esa é unha versión de Rosalía Heidegger, non? A saudade, non? A negra sombra, esa é un pouco a Rosalía que rescata esta xeración, non? En 1963, digamos, avanzando un poquinho no tempo, prodúcese outro feito fundamental para o establecemento de Rosalía como poeta nacional, non? E é, pois, o establecemento do Día das Letras Galegas, non? O 17 de maio, conmemorando, non? O centenario da publicación de Cantares Gallegos. Claro, iso xa é unha institucionalización, pois, fundamental, non? E a partir de aí, Rosalía ven sendo reivindicada, non? Comeza a ser reivindicada a partir dos 60 e pico, non? Coa UPG, non? Non só coa UPG, non? Pero quero dicir, coa parte máis de esquerdas, digamos, do nacionalismo, comeza a ser reivindicada a Rosalía, digamos, revolucionaria da xustiza pola man, a Rosalía dos oprimidos, non? E un pouco despois, máis ben nos 80, creo, a Rosalía feminista, non? Ben, entón, Rosalía vaise ampliando, vaise ancheando, non? Vaise convertendo un pouco no lugar de pai da patria, non? En nai da patria, non? É verdade que non existen
en Europa moitas figuras femininas que sexan o poeta ou a escritora ou a poeta nacional, non? Se pensamos no que nos arrodea, non? En Portugal, en España, en Francia, en Gran Bretaña, non? Pois todo o que nos sae son figuras masculinas, non? Bueno, lóxicamente, non xa sabemos por qué, quero dicir, explícase, non? Ben, este é o caso, pois iso singular, non? Que dicía ao comezo de Galicia, non? Do caso galego, non? Entón, Rosalía ensánchase, non? Chegando xa máis recentemente un pouco que nos amosaba Laura coa imaxe da Rosalía un pouco máis pop, Warhol, non? Como queiramos ou saibamos ubicala, non? Ata aí, non? Ben, o que me gustaría colocar como un pouco pregunta ou sobre a mesa, por se ten interese, é que eu observo en moitas ocasións un certo paradoxo, non? E é como dende o nacionalismo, que é o movemento que dende o inicio ata a actualidade máis ten reivindicado a Rosalía e grazas ao cal, dende o inicio, antes de ser nacionalismo, quero dicir, o regionalismo, o galeguismo, o nacionalismo, o independentismo, se queres despois, non? Por facer unha especie de cuestión lineal histórica, non? Ben, que máis ten reivindicado, grazas a quen debemos a reivindicación de Rosalía, tamén ao mesmo tempo exerce de alguna maneira unha presión, unha utilización e un intento de patrimonialización que limita que Rosalía continúe ampliándose. Eu voume permitir que estamos no Twitch para comentar unha cousa, unha anécdota, que eu comentei a Antón antes, pero dixen, poderei decir isto? A verdade que non pretendo polemizar. Falo dende a análise cultural ou dende o análise do discurso na que estamos. Non falo dende ningún outro lugar. Hoxe, pola mañá, tivemos un pleno no Concello de Vigo. Os plenos son públicos, de maneira que tampouco estou contando nada privado. Vaya, nada máis nosa da miña intención. Unha concelleira do PSOE estaba falando de unha outra cuestión e polo medio citou, recoñeceu que hoxe era o día de Rosalía, citou, non? Así, moi brevemente, non sei moi ben se que era o que dixo, pero fixo esta alusión, non? Esta referencia. Cando rematou de falar e foi o turno do concelleiro do BNG, comezou a súa intervención, que era sobre ese outro tema do que se estaba falando, dicindo, literalmente, nós cando hai só un concelleiro do BNG. Ben, nós agradecemos sempre, que se cite a Rosalía. Pero chama a atención que isto veña de parte dunha concelleira que forma parte dun grupo que sempre fala en castelán. Ben, a min, francamente, non só me chamou a atención, senón que me parece moi significativo. Moi significativo disto que quería colocar sobre a mesa, non? Mi madriña, non? Ou sexa, fala castelán, como Rosalía falaba castelán, como medio Vigo, máis de medio Vigo, fala castelán, e a metade do personal que nos vota, non? Tamén. Entón, creo que este tipo de razoamentos, non? Pois iso de intentos de patrimonialización que veñen precisamente daquelas correntes grazas ás cales Rosalía chegou a ser poeta nacional, figura nacional, para ben, por suposto, pois exercen unhas presións, eu creo que innecesarias. Outro debate sería tamén, é certo, un pouco por contradicirme con isto a cabo, e isto dicía unha amiga que é leitora e que nos está lendo e que está no Brasil, que Elena quere falar contigo, por certo, para que vayas ali ou para que te conectes con eles a outra destas. Ben, que, digamos, ata que punto non calquera utilización de Rosalía como símbolo, calquera que sexa non a conversión de Rosalía non como símbolo, pois non acaba fosilizando ou parodiando ou vaciando a súa figura, é dicir, de que maneira lexítima, non? Senón, que maneira lexítima poderíamos atopar, non? De institucionalizar a Rosalía, non? Efectivamente, sempre habería de alguna maneira non o sei,
vaciado de algunha maneira, non, da súa figura, pero iso é inevitable, non? Eu tampouco penso que iso sexa negativo. Bueno, deixo aí, vale? Pues, grazas, Oriana. A verdade é que isto é un tema que poderíamos estar aquí a falar pues, todo o día. Porque eu tamén, personalmente, teño reflexionado moito sobre a cuestión. E eu penso que está un pouco na tensión tamén entre o que é, por un lado, patrimonializar a figura de Rosalía, que creo que é patrimonio, como dicíamos antes, non? Cando me comentabas isto, en todas as vilas galegas hai unha rúa Rosalía de Castro. Isto é fantástico, quero dicir que a súa figura é tan grande que... para ben, claro. Claro que está na nosa sociedade, pero por outro lado tamén hai pois, a mesma xente que loitou por esta patrimonialización de Rosalía está exercendo unha institucionalización con todas as restriccións que ten de cara, máis ou menos pensando como se fosen cousas opostas, non? A patrimonialización e a institucionalización da figura. Un pouco con este tema, Elena vai rachar un pouco tamén certas lecturas institucionais de Rosalía e tamén patrimoniais, porque en realidade Rosalía narrativa non é nada coñecida. Parece que Rosalía só foi unha poeta en galego cando ten unha obra excelente como narradora en castelán. Se alguén que este aquí non leu aínda, non sei, El caballero de las botas azules ou El primer loco, por exemplo, que é para min é unha novela fantástica, que fala xa, porque tamén moito falamos dela, moito reivindicamos, pero unha maneira, a mellor maneira, creo que, de reivindicar coñecendo un pouco e adentrándose na súa figura do que era tamén unha escritora a nivel estatal moi importante. De feito, Rosalía é unha figura importantísima na literatura española, na historia da literatura española. Eu, personalmente, penso que iso é beneficioso para que triunfase tamén como figura dentro da cultura galega, non? Unha figura que ten ese recoñecemento dentro da nosa, digamos, metrópole. Entón, pois, Elena, se queres comezar un pouco a dicirnos cal é esa lectura que tes feita desa Rosalía narradora, pois adiante. Pois obrigada, é un placer estar aquí, de verdade. Eu penso que o que dixeron as compas Laura e Oriana, a verdade é que se relaciona super ben, porque deme a sensación, mentras vos escoitaba, que realmente estabades a falar da cuestión da posteridade, non? Da cuestión da posteridade de Rosalía, e esa discrepancia que hai entre o que ela puido albiscar, non? Para a súa propia posteridade, ou o que ela puido desexar, e despois o traxe que se lle fixo, non? Que eu, moitas veces, cando penso en Rosalía, penso que poucas figuras autoriais hai na nosa historia, na historia galega, nas quais haxa tal discrepancia entre o que os textos, non, da persoa, da autora, e despois o que se creou a partir dela, non? A cuestión da posteridade en Rosalía é moi, ou da posteridade literaria, digamos, é moi complexa tamén de estudar, porque aínda que esta idea de como deixar posteridade, como te lean logo de morrer, etc., era unha obsesión, non, dos escritores do romanticismo. No caso de Rosalía é complexo, porque realmente nos seus textos e tamén nos textos así máis biográficos, dos poucos, non, que temos dela, cartas, etc., notase que hai constantemente unha pulsión entre falar, querer ser escoitada e calar, é dicir, calar, pero dende o resentimento e dende o despeito tamén. Calar o mellor porque non che importa, pero tamén por non fornecer ti a túa opinión sobre algo, non? E esa pulsión, esa tensión, penso que no caso de Rosalía é moi interesante, mas claro, despois o que fixeron, o molde da posteridade que lle crearon, empezando por Murguía,
non? Empezar mesmo pola reseña que se escribiu Murguía o seu primeiro poema, La Flor, non? Que publicou, penso que no 1857 ou algo así. E Murguía xa lle escribiu unha reseña, sospeitase que xa estaban liados, e xa nesa reseña el anuncia a chegada dun bardo, non? El falaba en masculino, falaba que o bardo galego que había chegar era un bardo pai, un bardo home. Mas, claro, chama a atención que el posiblemente xa estivera pensando en Rosalía como a poeta que había chegar para cumplir esa función, non? A mente murriana era brutal nese sentido. O tío era un estratega, imagináivos, non? Ainda estaban medio liados, acabábanse de liar, e o tío xa visionou que el iba a seguir pola vía, non, da historia, do xornalismo, de ter un pé en Madrid e irse colocando nos arquivos, etc., e que a súa dona había ser a poeta nacional, non? Eso é interesantísimo, mas, bueno, eu, cando me convidastes a falar neste evento, claro, retrotraínme a unha experiencia que tiven moi bonita, aí xa, 10, 11 anos, cando María do Cebreiro liderou un proxecto de investigación sobre a narrativa de Rosalía, sobre as novelas de Rosalía, bueno, non só as novelas, mas a prosa, a narrativa, e nos xuntou ali a unha serie de xente a pensar neste corpus literario, non? Que efectivamente está pouco estudado, dende a nosa tradición filolóxica moi pouco estudado ou nada, simplemente porque como está escrito en castelán, pois non se estuda, non? Claro, o grupo este de investigación xuntouse no 2011, no 2012. Claro, chama a atención que ata tan tarde non se dese un pouco a idea de que ese corpus literario témolo que facer noso, témolo que estudar, porque aí se está falando de cuestións históricas de primeira orde, e culturais, sociolóxicas, estéticas e políticas para a Galiza, non? Entón, pois nada, xuntámonos ali unha serie de xente e eu, que non teño formación de filóloga galega, como sabedes, bueno, ti o dixecha, entón, que eu fixen filoloxía inglesa en Vigo. Entón, pois, obviamente, lera algo de Rosalía, lera os textos en galego, mas non lera as novelas. Entón, pois, eu lín estes textos por primeira vez aquel ano, non? Puxeme un brao aí a ler como unha tola, pois toda a narrativa de Rosalía, non? Para ter a María do Cebreiro contenta, que non creo que nos este a ver porque está ocupada, mas está aí, mándolle un bico. E nada, xuntámonos, falamos destas novelas, e a min chamoume particularmente a atención, aínda que todas son flipantes, a verdade, e concordo, Antón, que El primer loco é unha pasada, chamoume moito a atención El caballero de las botas azules, non? E entón foi un pouco na que máis me centrei. E centreime nesa novela un pouco seguindo o fío do que xa dixo outra xente, non? Outras estudosas a respecto dela, de que é unha novela na cual Rosalía integra, verque de algún xeito, lecturas que ela xa estaba facendo dos pensadores económicos, digamos, políticos radicais da segunda metade do século XIX, non? Pois o socialismo utópico, o socialismo libertario, Fourier ou Proudhon, etc., non? Marx tamén, non? E entón, hai estudosas que xa teñen dito isto, pois, por exemplo, dúas compañeras americanas como Susan Kirkpatrick ou Lou Charnon Deutsch, non? Que xa teñen dito que esa novela é efectivamente unha sátira, non? Do nacemento da vida burguesa, do ocio burgués, do consumismo feminino, por exemplo. Susan Kirkpatrick, por exemplo, critica moito un fenómeno que se empezou a dar, un fenómeno literario que se empezou a dar no finais do século XIX, que era a publicación de literatura por entregas, non?
o cual pois creaba ese desexo, non, de seguir a ler, e, por tanto, pensábase, e así foi, que atraía a un leitorado feminino, non? Ávido, non, de lecturas como máis lixeiras, mas con esa serialización nacía de algún xeito o marketing literario, non? Entón, eso, hai xente que xa ten falado desta novela como unha novela, digamos, anticapitalista, digamos. O termo parece un pouco anacrónico, mas tense dito así, non? E o propio Francisco Rodríguez tamén no seu último libro máis extenso sobre Rosalía tamén fala, non, del Caballero de las Botas Azules como unha novela que integra todas estas teorías económicas, políticas radicais, non? E entón eu o que fixen foi bueno, un exercicio bastante práctico de identificar na novela onde efectivamente aparecen ideas que remiten sen dúbida ninguna a Proudhon, por exemplo, ou momentos tamén nos que se critica, por exemplo, toda esa cuestión do ocio burgués, etc. Non? E entón simplemente quería salientar dúas ou tres, porque a verdade é que chaman moito a atención. E dende un punto de contemporáneo, non? No que aínda, posiblemente aínda máis que nunca, non? Nos preguntamos como pode ser unha forma de vida antisistema, non? Como pode ser unha forma de vida anticapitalista, non? Porque a tese podémola facer nosa moitas, por suposto, non? Que non hai forma de estar neste sistema no que realmente se pode estar feliz e desenvolvido, non? Mas como levar a cabo unha crítica na túa propia vida, na túa propia forma de vida, unha crítica anticapitalista, pois non o temos tan claro, non? E entón, El Caballero de las Botas Azules ten esa cousa de que che dá como pistas, non? Para como podes facer iso, non? E entón, por exemplo, é unha novela na que se critica a banca directamente, non? Aparece en varios momentos. A novela é unha cousa moi alegórica, moi simbólica, dunha figura que se chama o Duque de Gloria, que aparece por Madrid e que leva unhas botas azuis e todo o mundo, bueno, non se sabe quen é e empeza a aparecer en tertulias e en cafés e en... no? E en algún momento hai uns señores que nun café falan, non? De quen será este señor, non? E dice en algún momento, lo que pretende el duque es establecer en España un banco universal y acaso dar a la propiedad un golpe maestro, non? Dar a la propiedad un golpe maestro. Eso é Proudhon, non? Puro e duro, non? A idea de que toda a propiedade é roubo, non? E hai máis citas a este respecto, pero bueno, non vos las contarei todas. Despois, outra cousa que tamén aparece moi proudhoniana na novela é o que xa apuntei antes, é a crítica ao concepto de ocio burgués. Para Proudhon, o concepto de propiedade en sí non era o que era, digamos, éticamente reprobable, sino a propiedade sen traballo. É dicir, o que nós diríamos vivir de rendas, non? Ter propiedades, ter terras, ter casas e non facer nada, non? E entón Rosalía o que fai para criticar este tipo de estamento social é crear un personaxe que se chama o Señor de la Albuérniga, e entón dedica pasaxes enteiras a describir como este señor se pegaba unhas siestas, todo a decoración que tiña no palacio, despois tiña un par de servintes que lle chamaba, ollo aí, a deshumanización, chis e pum. ¿No? E entón, pois, este personaxe pois aparece, pois iso, como o burgués ocioso por autonomasia e, bueno, non nos queda ninguna dúbida cando lemos a novela que é un personaxe odioso, non? E despois, a última cousa que vou apuntar é que na novela tamén aparece unha crítica brutal os modelos de beleza feminina como piares básicos do capitalismo patriarcal, digamos.
chama atención un pouco que utilice esta linguaxe tan moderna para referirme a un texto de 1867, mas é que realmente aparece esta crítica dun xeito transversal na novela. O Duque de Gloria orquestra como unha especie como de acto ao final, non? No cual convoca, non, a toda a xente da cidade e é unha especie como de acto aí como pedagóxico, non? No que non se sabe moi ben que vai facer e converxen todos ali. E o que acontece neste acto é que, ao final, aínda que van moitas chavalitas como moi, fillas de burguesas, todas moi preparadas, compráranse vestidos e iban fermosas, ao final as que acaban sendo as raíñas da noite eran as que durante toda a novela describen como feas, non? As feas, non? E entón aparece un personaxe que realmente cumpre esta función é o de Dorotea, que é unha mestra de escola, que vai a esta festa tal cual como que diríamos o mono de currar, a traxe de currar, non? Nin se emperifollou, nin nada. E ao final é a muller a cual o Duque de Gloria trata con atención, con amabilidade, incluso, di Rosalía na novela, non é unha cuestión de, porque che fai caso o tío, pois gañas ti, non? Senón que hai un galanteo como moi amável, non? Moi como de iguais a iguais. E aí onde ves que Rosalía realmente, sobre a cual non se dixeron poucas cousas a respeito da súa fealdade, e aí Laura nos poderá dicir máis, mas, jolín, xa temos lido algunhas citas, non? Nas quais Rosalía non era moi tal, Carballo de Calero aínda di por aí tiña unha beleza moral, non? Como en plan, era guapa por dentro, non? Entón, que ela mesma tivera esta crítica, que fixera esta crítica nunha novela de 1867, a min, pareceume impresionante, non? E un pouco a historia, a idea tamén de que a beleza é unha construcción sociocultural, non? Entón, iso é fantástico. E, pois nada, rematar un pouco con esa idea, non? Obviamente, convidar a xente a que lean as novelas de Rosalía, mas tamén porque, obviamente, na poesía se ve isto, pero nas novelas notase moitísimo e en El Caballero de las Botas Azules, sen dúbida, que a súa preocupación primeira era realmente a cuestión da desigualdade social, non? E obviamente, pois, encuadrada na Galiza, moi relacionada con cuestións de xénero, pero sin dúbida iso, non? E cando falamos da institucionalización de Rosalía, claro, aí hai dous niveis, non? Hai o nivel da institucionalización pura, creada, efectivamente, a partir por parte de estamentos institucionalizadores, que son, obviamente, pois institucións culturais, mas tamén a educación, a universidade, a academia, etcétera. Pero despois, no caso de Rosalía, hai unha institucionalización popular tamén, que provén históricamente do asociacionismo. Non podemos esquecer que eses traslados dos restos de Rosalía foron financiados polos galegos en Cuba, non foron financiados pola diáspora, non? Que xuntou os cuartos e mandáronos para que se fixese ese traslado, non? Un traslado no cual participou despois a curia santiaguesa para apuntarse un pouco tanto e xa empezar a encamiñar a cousa cara onde eles querían. Mais un lugar como, por exemplo, a Casa da Matanza, que está no centro, non? A Casa Museo de Rosalía está tamén no centro dos discursos institucionais. Un dato que non se sabe moito é que ese museo está aí e foi remozado e foi renovado grazas a unha suscripción popular que tivo lugar en 1970, no cual xente de toda índole e de toda condición, xente dende persoeiros xa da
institucionalidade galega, galaxiana, etc., ata exiliados, familias de exiliados, e despois xente anónima, pescadores, conserveiras, maestras, etc., achegaban ás oficinas do Banco Pastor ou da Voz de Galicia pois un peso, 10 pesos, o que fose, non? E grazas a eses cartos se conseguiu volver a abrir a Casa da Matanza en condicións. E eu non sei se hai ali unha placa para dicir isto, non o sei. A min gustaríame que houvese, tamén porque a cuestión da institucionalización de Rosalía é iso tamén, non ter en conta a xente que a sigue facendo súa, non? Pois, moitas grazas, Elena, porque a verdade é que realmente interesante esta última reflexión, sobre todo, un pouco falando tamén co tema de comentou Oriana, así. Eu tamén chamou a atención que outro día vin unha serie de memes que decían que era como cousas que son aceptables se és rico, pero se están mal vistas se és pobre. E unha delas era non traballar e estar de lecer. Non, pois, antes de pasar ao Leo, que me esquecín antes de comentar, os compañeros de Twitch en galego, que son os que nos están dando o soporte técnico e a súa conta a todo este streaming, están cunha campaña para pedir a Twitch que poida ter unha interfaz en galego. En Cataluña xa se conseguiu que Twitch estivese en catalán, no País Vasco están moi preto de conseguilo, en Galicia tamén imos de camiño, así que os que esteades a ver o streaming, por favor, eu diríamos que participedes nesta campaña. Xa con isto outro lado, imos co Leo. O Leo quedou pro final, porque vai nos traer tamén un pouco máis unha aproximación musical que lle toca a él por gremio. Creo que tamén vai haber nesa aproximación musical música. Como non podería ser. Entón, Leo, se queres, falas un pouco, creo que ias contar un pouco das versións dos poemas de Rosalía e da influencia que iso tivo na historia da música e da cultura galega, non? Non escoitamos. É que me poña aquí un... Ahora sí, non? E me poña aquí un mute e non foi culpa miña antes que dei, que deixen que dei. Sí, bueno, máis que nada, a ver, eu non teño ningún estudo sistematizado sobre o tema, simplemente son intuicións, non? Que a min me van servindo como cantautor, non? Para funcionar, non? Para reflexionar un pouquiño das coordenadas culturais e musicais nas que estou encardinado, non? E nada, apuntar así algunhas intuicións que espero que se me boten abaixo ou polo menos compartilas con vos, non? Que nas que me veña sentando pois para tirar para diante e para pensar de onde ven a raíz do meu canto, dixía, aí as que sabía. Nada, moitas grazas para empezar a vos, por contar comigo, a Raúl, coñecín aí un día cando se podía tomar cervezas xuntos e tal, de unha forma moi curiosa. O lector de Braja, non? Tamén a ti, Antón, por suposto, nos coñecemos de moito, e o letrado de Bangor tamén. E a Laura, que a verdade que me parece interesantísimo, é moi ilustrativo, moi iluminador, non? A reflexión sobre o carisma, non? Ao final, que claro, como o carisma se potencia e como ao final o que vendemos últimamente é carisma, non? máis que outra cousa, non? E o noso e o das demais, o sea, non paramos tampouco, aí non existe propiedade privada, aí apropiámonos de todo, non? Nin apropiacionismo cultural. E tamén lle quero agradecer a Elena que lanzase esa... Porque eu tamén me quero apropiar, Rosalía, evidentemente, fajo yo todos os 24 e cando toca reivindico a Rosalía como anarquista directamente. Sempre pois poño no Twitter ou no Insta, Galicia, ti non tes patria, ti vives nun mundo soia, non? Que me parece un oxímoron fantástico. Que é iso? Unha personificación, unha metonimia, unha antonomasia, que raio é iso? E parece que rebenta, non? Que é unha bomba moi chula, non? Conceptual por parte dela, non?
É curioso porque, bueno, a verdade é que esa é unha letra que fixen no Bran, o volumen de positivas de Dionisio Pereira e Eliseo Fernández sobre os contactos entre o nacionalismo e o anarquismo entre 1840 e 1940, apunta moitos contactos, non, da xeración da Revolución do 48 do século XIX, non? E creo que, a verdade, cando dixeches, tiña que revisar ese volumen agora, non? Porque creo que non se apunta a iso, non? E é interesantísima esa liña, e creo que é un contacto fundacional, non? Entre as dúas liñas ideolóxicas, non? De socialistas. E a Oriana, como sempre, pois iso, que reivindica a destrucción un pouco de volver a raíz, non? Rosalía que é o que fai, non? E aí tamén estou con vos con que, bueno, as achegas que fixo últimamente Anxo Anqueira, non? Parecen fundamentais, non? Para ir a raíz da cuestión tamén, non? Estamos pensando, por exemplo, unha figura que admiro moito é o Padre Sarmiento, non? E aí Anxo pois conecta claramente, non? O que sería o nesgo proto-romántico, non? Do Padre Sarmiento, que é o romanticismo que a mí me interesa, non? E que nos interesa moitos de nós, que é o romanticismo popular, non? Máis que o individualista, non? Parece que todos os movimentos de liberación acaban tendo unha versión indie e outra versión revolucionaria. E efectivamente, ese primeiro romanticismo, o proto-romanticismo, a verdade é que ojalá algún día tiremos por aí, intentemos darlle volta a esa tortilla obreira popular, non? E aí Sarmiento, cando investe eses anos sabáticos, non? En patear Galicia e poñerlle o micro diante, non? Ao povo, non? Ese é realmente para mí un cambio de paradigma, non? Claro, na raíz desa mestura, pois está Sarmiento recollendo cantares e coplas populares. Está recollendo cantares e coplas populares, desgraciadamente, sen música, non? Porque esa sería moito pedirlle a Sarmiento que tamén soubese anotar as partituras, non? Porque esa tipo sabía de todo. Pero sí que é certo que é un amajo hasta certo punto, porque hai en Escocia, moi pertiño aí de Bangor, esta grandísima figura de Robert Burns, non? Poeta labrejo, que, tamén hai diferentes opinións, e eu vou barrer para casa e vou dicir que era cantautor, non? El reivindicábase tamén, ou pode lerse moitas das súas reivindicacións como songwriter, non? Como cantautor, antes que incluso como poeta, e era un dignificador expreso do seu papel como autor de cancións, non? E defendía a balada sinxela, non? A linguaxe coloquial na balada, o que a mí me leva aos esos artefactos populares perfectos de Rosalía, non? Rosalía, claro, colle esa estrategia, non? De poñerle o micro ao povo e de demostrar que aí xa había unha tradición lírica, había calidade e altura poética, non? Cando o tremendo proxecto que ti mencionaches, Oriana, que esa deturpación, non? Que eu, tirando unha piscina moitísimo un luns, creo que a primeira hora, lles dixen as rapazas que era como un fanfic do século XIX. E claro, cal era a serie? A serie era o povo, sabe? Que pa serie que eres? O sea, cultura popular. E claro, é o que fai é desenvolver esa cousa que hai que xa eran temazos, non? O sea, eran temazos que estaban funcionando como tal, o sea, nos torreiros e nas romerías, non? Bueno, creo que temos tamén testemunhos de que ela cantaba mentres escribía, non? Mentres escribía esas pezas, que tiña absolutamente en conta a música, non? A música desas pezas. Houve tamén a única peza a que ela directamente lle pon letra, é a Alborada, é a co que remata o libro, e a Alborada houve aí unha pelexa rocambolesca sobre que, fixeron cantar a Alexandra, non? A filla maior de Rosalía, que ella cantase, non? Entón, a dalle canta, non sei se a Perfecto Feijóo ou a Castro San Pedro, a dalle canta a canción, eles anotan a dela, pero depois, claro, aquilo non cadraba coa letra, era un Cristo. A la van a investigar no gaiteiro de Iria, que seguramente sería o que estaría na raíz desa melodía, non? Ao final, a la consiguen sacar, pois, o que hoxe é esa peza
esa peza que xa está no acervo popular e absolutamente integrada e magistralmente cantada por Guai tamén no espectáculo que fixo con Angueira, con a Berrábade, fundamental tamén, non? Como traballo musical sobre Icón e cos textos de Rosalía, non? Pero pregúntome, existe outra cultura con esta raíz, non? Con este ADN, non? É dicir, con unha relación tan estreita entre o popular e o popular de sempre, non? O popular oral e o popular pop, non? É dicir, e entre a poesía e a poesía oral, e a escribir poemas e escribir cancións, non? E o certo que, bueno, seguramente é ignorancia miña, pero a mí nada máis que me acorda a Robert Banks, non? E a Banks Night que fan todos os anos, que foi en xaneiro, que fan todos os anos en Escocia para lembrar a ese tremendo rebelde tamén, non? Visionario que foi Robert Banks e que creo que dos primeiros cantautores protesta, non? Si podemos aí poñer tamén esas etiquetas do noso século máis ben. E dende o comezo, o feito de que Rosalía tivese esa preocupación rítmica, non? De que lle cadrasen todos os pesos acentuais nas músicas que escoitaba mentre escribía, creo que iso é moi responsable, non? Deste intercambio, desta solidaridade constante que vemos na nosa cultura pop e na nosa canción de autor a autor, non? A primeira, e incluso Musa, non? Cando morre, é Musa dun dos temazos máis absolutos que é a Rosalía de Curros, non? Que para min é un artefacto super valioso tamén para evitar esas canonizacións, non? É dicir, os osos son dela que va a desjardar. Coas alumnas este ano, o que fixen para hoxe, pois foi poñelas a cantar esa canción. Non nada de Rosalía, senón unha canción a Rosalía. Que aparte, que vimos cantando ese principio de curso, porque como non se pode facer outra cousa, este ano estou levando a guitarra máis do que sería recomendable á aula, e entón estamos cantando moito unha antoloxía que vamos armando, non? Que se chama o libro das palabras, que empezamos por Rosalía, porque non se puido dar ano pasado. E continuámola por Curros, e entón, Curros tamén é un autor pop, seguramente o primeiro. Non sei se hai algunha canción pop anterior, por exemplo, a Unha noite na Eira do Trigo, non? Que Curros escribe con 17 anos en Madrid, co seu compañeiro de piso. Están ali, o compañeiro da guitarrista, e o compañeiro chamado Alonso Salgado, ponlle música, non? Son adolescentes, son uns rockeros. Son uns roqueiros absolutos, adolescentes facendo pop, non? E, ademais, nunha época na que non hai radio nin nada, é maravillosa a anécdota de que 4 ou 5 anos despois ele está nunha pensión de Ourense e escoita na rúa a súa canción. E alucina en colores, non? Igual esa sería a mellor a primeira canción pop cos parámetros actuais, non? Con esa transmisión aínda pois oral, non? Pero xa un pouco coa fasquía dos hits, non? Que podemos ter agora, non? E da propia Rosalía, evidentemente, pois xa dende A Negra Sombra, unha peza que canta Luz Casal e queda ben, unha peza que canta calquera e funciona absolutamente hoxe en día. Xoan Montes está aí tamén, por certo, Xoan Montes tiña unha versión tamén de Rosalía. Chané, ao final, creo que a música que cantamos hoxe, o tema de Curros, é a de Chané, creo. E A Negra Sombra, por exemplo, cantouna en Got Talent, o sea, no Got Talent serbio, unha rapaza, xunto con Lela, de Castelao, outro que tal baila, que gracias a que estivo na Tuna, debe ser o que temos que agradecer a Tuna culturalmente neste país, pois tamén está aí, está rompendo fronteiras e está sendo cantada en concursos de talentos worldwide, non? Por Europa adiante. A propia Rosalía tocaba guitarra, polo visto, tocaba guitarra inglesa, unha filla da Sítola, que era precisamente o instrumento que tocaba tamén, que sabía tocar Robert Burns. Robert Burns quería, adaptaba as súas cancións a que depois son moitas versións de piano, etc. Ela adaptáballas para Sítola Fiddle, que supoño que se pode traducir por violín, ainda que hai bastante
bastante lío tamén, non? As versións populares dos violíns e tal. Creo que tampouco é casualidade que a seguinte figura como letrista destacada que teamos esa Celso Mío Ferreiro e que sexa absolutamente fácil poñer en música todo o que fai, que todo ten un ritmo interno que fai que todo cadre, que todos os peces en inglés coincidan. Vos Seixeiros, cando comeza, pois tamén bebe diso. O primeiro disco de Vos Seixeiros non é cantado. O primeiro disco de Vos Seixeiros é Manuel María recitando os seus poemas. Ocórreselle que, como poeta, ten que gravar un disco. Modernísimo, iso tamén. Dentro da visión da conexión co spoken word, a cultura pop, e etc. Non hai moito tempo, pero non podemos deixar de mencionar tampouco os discos monográficos, non? Con pezas de Rosalía como da Manxo Prada, por exemplo, o meu favorito, que ten que ser que é o de Nas tardes escuras, de Narf, que ten esas dúas maravillas, non? Os bons amores, pero non malos amores, sino amores cativos, non? Esa genialidade de xogo de adxetivos, non? De termos contrarios, xa no título que dispuso Rosalía, non? O meu favorito nesas ocasións. Creo que con A Nosa Señora detrás do tonel podería facerse perfectamente unha versión Waits, non? E nada, pois non quero embarrarvos máis, vou acabar tamén Mala Xente, non? Versionando as dúas Rosalías que fixo María Xosé Pérez, divertidísimo, non? En vez de Malamente, Mala Xente. Vaya, non a vou tocar enteira, pero só por facer o chiste que me apetecía. Pois a ver se recoñecedes esta e se pensades que podría funcionar un día. Cando penso que te fuche, negra sombra que me asombra, o pelos meus cabezales tornas facéndome mofa, o pelos meus cabezales tornas facéndome mofa. Eu imagino que siga no mesmo sol te me a mostrar. Eres la que vida y eres el momento que soa. Y eres la estrella que brilla y eres el momento que soa. Pero nada, que xa se me polo fogo os cantos que están na Graciñas, Leo. Joa, Leo. Sí, Rolling Stones, non? Con letra de Rosalía. Sí, de Pois feito, eu teño un colega polo Telegram que acaba de poñer isto son os Rolling. Es como... Non crédito. Nadie para este chaval. Este chaval... Grazas, Leo. Que guai. Jova, pois que isto é un gusto que oísemos todas estas reflexións, todas estas achegas a Rosalía, que eu penso que superaron as expectativas de que ian ser unhas achegas realmente innovadoras, polo menos fora do normal do que se fala sobre ela nun día tan institucionalizado como é hoxe, non? Primeiro de todo, moitísimas grazas a vos. Pero isto, se queredes, non remata aquí. Penso que quedaron moitas cousas que comentar. Penso tamén que o público quizáis teña algo que comentar, que preguntarvos ou que queiran reflexionar con vos. Así que tamén abrimos, se queredes, este espazo para un coloquio máis aberto. Que vos parece? Bueno, o público, eu polo que acabo de ver, estivo dicindo moitas cousas moi interesantes, porque eu mirei agora e hai aquí unhas reflexións bueno, abondosas. Eu creo que, en fin, daría para outro, bueno, para moitas outras charlas, non? Eu creo, reflexións neste sentido.
hai alguén, só apunto unha cousa, que falaba do panteón dos galegos ilustres, que nos parecía, que xo perdín, porque, sí, que opinades da idea do enterramento no panteón de galegos ilustres, reducido a un espazo reducido e case sen visibilidade, onde deberían estar un lote de xente máis, bueno, el segue con esta reflexión, por deixar aquí unha reivindicación tamén un pouco histórica de nacionalizalo, digamos, de quitarlo das mans da Igrexa, non? Seguindo coa idea de poeta nacional e de autores nacionais, pois esa reivindicación de facelo do pobo, non? Xa que foi tamén o pobo que nos levou aí, de alguma maneira, moitos deles, ou literalmente case, como dicía Elena. E vin aquí de mandala... Disculpe. Non, di Elena, di. No, brevemente, cando eu estiven a ler sobre a propia historia da Casa da Matanza, lín sobre a que foi, bueno, unha cuidadora, Maruja Villanueva, que estivo na Casa da Matanza, bueno, ata varios anos, era que pois che guiaban as visitas, etcétera, durante os 80 e así, e ela sempre dicía que os restos de Rosalía tiñan que volver para Padrón, non? Para ir, ou seja que, non sei, non estou facendo miña esa idea, mas a min, entroncando coa idea da posteridade que falábamos antes, de que querería ela, non sei. Posiblemente vayan as cousas por aí, non? Sí, Angueira tamén fala diso, que ela non, vamos, tiña máis esa idea, polo visto, polo que eu lle lín, non sei, pero parece que sí. De feito, deuse un episodio bastante vergoñento, non? Cando non se podía acceder, cando estivo secuestrado o panteón de galegos ilustres, non? Claro. E estivemos así aí nos meses. O meses, dato, non? Creo que tamén hai un par de comentarios que son, creo que, interesantes. Mira, sai aquí en pantalla de Chuslama, que, por certo, Chuslama é o Centro de Estudos Galegos da Universidade de Barcelona, é a miña xefa. Ela é biógrafa de Rosalía, gañou o Premio Nacional de Ensayo coa súa biografía. É unha persoa que sabe moito. Entón, pregúntanos aquí se o señor de la Albuerniga non pode ter tamén algo que ver coa denuncia e atitude daqueles que non queren cambiar nada, non compromiso, non reforma, inacción, estatismo, individualismo, indiferente e calquera dimensión social da vida. Eu creo que unha pregunta máis para Elena, non? Sen dúbida, Chus, claro. A ver, aparte, bueno, Chus Lama tamén facía parte daquela equipa e é unha lectora finísima, non? Das novelas de Rosalía. E, claro, a ver, é que no personaje este do señor de la Albuérniga xúntanse todas estas características, non? Sobre as quais Rosalía quere facer unha crítica social a este estamento, non? O estamento que el representa. Ou seja que sí, estou de acordo. Despois apareceu en pantalla tamén un comentario, dixen nun momento así completamente en quente, sin reflexionar en absoluto, non sei se estou de acordo con iso que dixen, se a canonización de Rosalía ten algo que ver ou ben de que tamén teña un certo lugar no canon español. Que vos parece? Eu penso que non. Eu creo que dixe un pouco tamén así en quente, pero en realidade non. Non sei vos que penso. Non sei se queredes dicir algo ao respecto, mas... Non, de feito, a canonización rosaliana na historia literaria española é moi problemática, non? Porque realmente ela é unha voz, é unha figura autorial totalmente periférica. Se o miras desde
desde o que eran como as normas estéticas de finais do século XIX no que era unha literatura española, xa estaba Pardo Bazán escribindo tamén e apuntando cara pois, toda a cuestión do naturalismo, vías estéticas e literarias que viñan de Francia. A aposta rosaliana non é facilmente canonizable nin clasificable para a historia literaria española daquel momento. E a súa celebración, a celebración dos seus textos na Galiza xa tiveron lugar en vida, é dicir, aínda que ela os últimos anos da súa vida viviu efectivamente máis retirada e se apartou un pouco, elixiu, por exemplo, que algúns dos seus poemas non fosen antologados nunha antoloxía de poética que lle pediran, non, se podían aparecer, ela dixo que non, e escribiu a través, é dicir, pediulle a Murguía que a representase a ela dicindo que non, é dicir, ela non se manifestaba xa directamente, é dicir, ela optou por ese silencio, ese apartamento cara ao final, mas non era allea a que xa se estaba a desenvolver unha canonización, unha celebración, unha recepción forte da súa obra, con todos os momentos de controversia que houbo, porque ela mantivo, penso que unha aposta moi independente, de feito, escribiu algúns textos que foron super problemáticos, que causaron moitísimo rebumbio e que demostran ata que punto ela quixo apostar, fixo unha aposta moi forte pola independencia autorial, non? Estaba pensando tamén un pouco polo que dicías, Helena, non sei que vos parece, unha cousa que non comentamos que Rosalía, ela mesma escribiu unha carta, digamos, de deserción, non? En termos incluso militares, non? Creo que decía o estandarte que ela levantara, non? Que se desmarcaba, non lembro exactamente como. Que vos parece isto? Dicir, estamos celebrando hoxe unha figura que a que inaugura toda a nosa tradición xa non literaria, sino cultural, como cultura propia de nós dentro da modernidade, que ao mesmo tempo se desmarcou en vida. E despois tamén temos, no caso da literatura, algúns episodios tamén, digamos, desta deserción, non? Estou pensando, non sei agora, non me sai o nome da nova narrativa galega, que, bueno, que temos... Mourullo, exacto. Mourullo, por exemplo, desertou, hai máis casos de, digamos así, deserción, eu uso ese termo. Pero que opinades vos disto? É dicir, que pensades deste tema? Penso que é unha actitude moi gallega. Claro, xa. Hai pouca paciencia que afante isto, cuidado. Como? Que me pare, a ver, moi en plan de coña, pero parece que hai pouca paciencia que aguante isto. Sí. E, bueno, tamén, volvendo a rimar a ascua a mi molino, ácrata, non? Sí. Eu concordo, teño co que dis, Leo. Claro, ela escribiu un ensaio, non? Costumbres gallegas, non? En 1881, no cual falaba dunha práctica que tiña lugar na Galiza costeira, que lle chamaban algo así como prostitución hospitalaria ou algo así, non? Que cando chegaban homes e quedaban varados pois de algún tipo de percance no mar, pois nas casas onde ficaban pola noite, onde se lles daba pois iso, pousada, etcétera, pois que podían deitarse cunha, non sei se era cunha das fillas ou cunha filla ou tal, non? E entón ela escribiu
ese ensaio absolutamente dignificando a sociedade galega, o mellor parece un pouco difícil de encuadrar nese marco, mas é que cando escribes con absoluto respeito e con absoluta dignidade pola xente, cando falas das costumes que ten a xente non te posicionas nin por enriba, nin dende paternalismos, nin dende xuizos morais, realmente che sai un texto no que dignificas a túa xente, non? E ela eu, cando leo ese ensaio, sinto que está a dignificar unha especie como de roda social, de contrato social que funcionaba, non? E claro, foronlle a chepa, como se di, non? E entón eso ela ese xesto autorial forte que ela fixo por escribir ese ensaio, que non foi a única vez que escribiu textos difíciles de encadrar dende unha visión idílica, non, do pobo, non? De unha visión ata certo punto tradicional do que debe ser unha estética nacionalista, non? Na cual non se fala de certas realidades, non? E entón ela apostou por iso e sei que ese ensaio tivo creou moitísima controversia, foi moi criticada. E entón ela foi cando dixo, pois, Chu seguro que lembra a cita moito mellor, pero algo así como ni por 1, ni por 20, ni por 100 reales vuelvo a escribir en gallego, non? Nunha carta a Murguía. E aí volveu a esa idea do silencio, non? Desa tensión constante entre falo ou calo, porque se calo, a veces quedar peor, non? A min pareceme, en Sárdoma, hai un dito que mo recorda bastantes veces o Quique Costas, que quen cala foda quen fala, non? E esa práctica do silencio como arma dialéctica parece un trazo absolutamente curioso. E aí entronca un chisco, se mo permitides, coa homenaxeada deste ano, Celia Arias, tamén moi, bueno, que de alguna maneira se podería vincular con posicións que poderían entroncar co anarquismo aí, como ti dis, Leo. Ben, collido todo isto así, non? Polo aire, lóxicamente, pero, bueno, Celia Arias faise profesora de lingua castelá, non profesora de ensino secundario de lingua galega, amigos. Bueno, é dicir, aí hai un mundo endogámico, como todos os mundos culturais, lóxicamente, o que eu creo que, bueno, estas dúas autoras, cada unha no seu momento, cada unha, desde logo, a súa maneira, que vos sature, Rita, non? Un pouco. Bueno, non o sei, digo, non o sei, pero penso que pode haber algo por aí. Esta liña tamén é bastante interesante, non? En plan, o que creo que comentaba Elena, a cuestión esta de, bueno, de patrimonializar a figura de Rosalía. Entón é como, bueno, pois resulta que simplemente pode falar de Rosalía ou pode ler a Rosalía ou pode ter un vínculo con Rosalía unha persona que sexa galegofalante. Porque ao final, claro, nesta dialéctica pois tamén se crean como tensións moi interesantes, non? En plan, bueno, pois que pasa con esta xente que ao final pois que está en Galicia, que forma parte do imaxinario cultural e do sociocultural de Galicia, pero que non pode acceder a Rosalía porque Rosalía está patrimonializada como aquel estandarte, aquela santificación para bueno, para un certo sector de Galicia, digamos. Perdón, porque hai unha pregunta directa. Eu non creo que Xela desertase da vida literaria galega en absoluto. Estaba completamente implicada, viva e, ademais, renovándoa de alguma maneira, non? Non creo que desertara. Creo que quiso afastarse de, bueno, pues de determinado ambiente. Ela tomou unha decisión. Ela podía terse presentado as oposicións de galego, porque ela sí fixera hispánicas sección galego-portugués.
Por tanto, ela podía presentarse ás oposicións de galego e fixo as de castelán. Eu creo que hai unha intención de desmarcarse de determinado mundo. Penso, non da vida literaria galega en absoluto, na que ela estaba moi implicada, por suposto, e de escribir en galego, por suposto, iso. Ela reivindicou, non, ademais. Perdón. Sí, sí. Bueno, pois non sei que vos parece se seguimos, se paramos isto das pantallas, a verdade é que pasamos todo o día diante delas e tamén non vos quero exixir nin a participantes, nin a público que esteades aí a machacar a vista porque non é bo, non é sano. Entón, se vos parece, se non temos así nada máis que... temos, pero se creemos que non hai nada así máis salientable por hoxe que comentar, podemos ir pechando o acto. Entón, eu quero darvos as grazas por compartir con nós estas reflexións, porque a verdade é que foron interesantísimas. Eu penso que o público pensa o mesmo. Iso está que houve unhas preguntas verdadeiramente interesantes. Darlle as grazas tamén, sobre todo, a Twitch en galego, porque sen eles ningún de nosos tres, os lectores, tiñamos nin idea de Twitch. Eles axudaronnos desde o primeiro momento e deronnos esta canle que eu creo que é genial, porque houve un feedback que estivo moi ben. E nada máis, insisto un pouco no tema da petición para Twitch en galego, que dádelle xa xeño destes. Nada, grazas especiais a Iago, que estivo aí dándonos o soporte técnico. Creo que merece tamén un aplauso por isto, non? Nada, obviamente non están aquí, non se están vendo na pantalla, pero organizaron isto tamén, que son Xoán e Raúl, os lectores da Universidade do Miño e de Bangor. Nada máis, esperamos que nos poidamos ver máis veces, xa que temos estas ferramentas. Estades convidadísimos a participar outra vez e a seguir falando por outras canles sobre Rosalía, porque sempre vai dar que falar. Así que mil grazas, de verdade, vémonos noutra. Moitas grazas. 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 Apertas a todas. Chao.